Bueno, e agora vamos co... Tontos son os futbolistas, eh? Pódense chamar tontos, porque ao ser millonarios, poden chamar tontos. Vamos agora con que sketch? Que sketch é? Con que sketch vamos? O de... Ah, o das inundacións dos seguros. Claro, choveu tanto, choveu, que hai xente que evidentemente tivo que dar parte ao seguro, eu que sei, porque lle entrou agua na casa, porque lle fastidiou unha lavadora, ou porque se lle mollou un cuñado, hasta as rodillas, ou así. Que pasa co tema dos seguros? Que eu non sei por qué aos seguros sempre lles costa traballo pagar. Tú pagas todos os meses aí o seguro, e cando tes que reclamar que teñen que pagar eles, xa entra o perito, xa o perito parece que ven con mala cara, xa parece que ven sin ganas de pagar. E digo, coño, se levo pagando todo o ano, ahora que tens que facer algo, págame aquí. Pois deso vamos falar no seguinte sketch, o tema dos seguros e dos peritos das compañías de seguros. Recibimos xa con forte aplauso outra grandísima árbitra, a grandísima Eva Iglesias! Chover, me cago en la vida. Menos mal que ahora parece que amainou un pouco, que levamos uns días. Mirade para aquí, non hai maneira de que seca a roupa. Este jarsé leva 3 días no fallado da casa. E mirade, como se o acabara de quitar da lavadora. Aí está. Esto é increíble, E mirad estas brajas. Mirad brajas. Así estou eu depois de ver unha serie de Can Yaman. Igual. Hola. Hola, que tal? Moi boas. Que tal? Usted é? Pois somos da compañía de seguros. Chamounos a comunidade de veciños pola inundación que hai no garaxe. Vaya desfeita, la madre que me parió. Unha desfeita, Dios, menos mal que ve usted. Bueno, que tal? Para iso estamos. Nos ímonos cubrir todos os desperfectos. Que suerte, verdad? Mira, que suerte. Sí. Que suerte ter seguro, verdad? Non? No, que suerte que haxa inundacións. Pero, muller, non dixa eso, hombre. Pero... As inundacións son un drama. As inundacións son un drama. Son un drama, pero cando se cobra, o drama vai menos drama, verdad? Hola. Que tal, cariño? Como está? Traspásase paraguas por non poder atendelo. É tremendo, Isto é moito, Encontrei home do tempo por aí e dixen, cando vai parar de chover? Puxose rojo, tío. Imagínate como está a cousa. Aí temos visita. Hola. É a do seguro. Sí, e a parte do seguro mandoulle un médico andar. Mira como leva o chaleco. Andan así, home. Bueno... Do seguro da comunidade. Vale. Sí. Do garaxe, que entrou agua no garaxe. Sí. Miren, vostedes tiñan unha bicicleta, verdade? No garaxe. Bueno, bicicleta... Motocicleta. Unha motocicleta. Motocicleta. Más moto que cicleta. Ajá. Sí. Vale, bueno. Unha moto do ano 49, Unha peza de coleccionista. Xa non se fabrica. Canto valerá? Bueno, vaise tasar segundo o prezo de mercado. No, para tasar eso é difícil, Eso ten un precio, quero dicir, ten un precio de mercado, pero ten un valor sentimental que é incalculable. Bueno, non se preocupe, calcularémolo igualmente. Vale? Non o pode calcular, se é incalculable.
non o pode calcular. Se é incalculable, non? É que me cago en diola, xa me está entrando... Bueno, Incalculable. para nós non, pero bueno. A parte da bicicleta, a incalculable, Sí. non tiña nada máis, verdade, no garaxe? Unha bolsa nevera destas de ir á playa. Sí. Bueno. Bueno, bolsa nevera. Máis nevera que bolsa, Máis nevera, nevera. Sí. Máis nevera. Ajá. Era Vale. como un arcón congelador. Nos vamos á playa co arcón congelador, sí. E había un coche inteiro dentro. Vale, moi ben. Apunta aí. Vale. Vale, queda anotado. O cheo de lubricantes estaba. Motoreta, Motoreta, a moto, neverita, moto. Incalculable, poñe. Incalculable, efectivamente. Vale. Bueno, afortunadamente non tiñan gran cousa no garaxe. No, desgraciadamente non tiñamos moita cousa, non. Vale. Bueno, hai o Vale. do... O tema do ouro. Que? O ouro, que a auga levounos o ouro todo canto tiñamos. Estame a dicir que tiñan ouro no garaxe. No. No. Na casa. Tiñámoslo aquí na casa, sí. No, garaxe no. Tiñámoslo aquí. Aquí na casa, aquí. Pero vamos a ver, chegou a auga aquí á casa? Sí, Chegou a... Chegou a auga aquí á casa. Entrou na casa... Como entrou? Caminaban polas rodillas, sí. Sí. Pero vamos a ver, vostedes viven nun 8º piso. Chama a atención, claro. Chama a atención que chegara a auga ao 8º piso. Pois aínda lle vai chamar máis cando se entere que no 7º non entrou. Sí. Pero entrou porque a auga non mira, a auga entra... A auga, como dicen os vellos, entra por calquer fura. Entra por Fura, calquer ela sitio, fura. pero bueno, si usted non nos cree, si quere, pode vir con nós e enseñamos a marca da agua que ainda está na parede. Por favor, Está a mire, marca sí. da auga na Temos parede a quedou... marca... Ensíneme. Sí, quedou a marca. Temos aquí, ves? Aí la tiene. Aí está. Aí ten a marca da auga. Pase. Pero vamos a ver, isto que é? Isto que é? Isto é a marca da auga. Sempre sale en hora galega, nos informativos, sempre sale. Chegaba por aquí, esa la marca, pois aquí está a casa. Esta deixou a mancha, por onde chegou a auga. Oye, e non mollou a mesilla de noche, sin embargo. No. Tan xoita, a verdad. Pero... É a marca toda aí. No, pero non é unha liña recta. Non é recta, isto... Non é reta, non. Non, porque a auga entrou dali pa aquí. Entón, veu dali pa aquí e iba costa abaixo. A auga iba costa abaixo, con oleaje moi fuerte. E claro, remexeu. Ainda librou o cuadro aquí. Por pouco. Touvo suerte, Por pouco. Estaba aquí o cuadro, se non, papos. Foi unha suerte que non collera o cuadro, que podíamos ter pillería e colocar noso cuadro aquí para que o pagara. Poño aí arriba. Deixa estar o cuadro. Non tuvemos esa pillería, É que a liña está torta, é unha liña inclinada, é que non está ao nivel. Non está ao nivel. Non está ao nivel, pero porque... Bueno, a nivel, eso é ao nivel. É relativo. Esos son os vasos comunicantes de Aristóteles, que van a nivel. Pero isto é un milladoiro, isto vai de calquera. Claro. Aparte, que é a nivel? A nivel está, a agua do mar está a nivel, por exemplo, pero claro... No. É que o piso non... o edificio non está a nivel. No, fixo o mismo que fixo a Torre de Pisa, ahora que... Ai, Entonces... a ver que faz.
mira, teñen que perdoar, pero que eu non acabo de creerme que todo este conto que me están contando que entrou a auga ata un 8º piso. Isto é moi raro todo, Pois se non o cree, vamos a dar unhas pruebas. Sí. Conócese que ven do río, que medrou o río, pero claro, a auga do río, de onde ven? Do mar. Ou viceversa, non sei ahora mismo. Sí, Pero no, bueno, está así, está. porque entrou nos peixes no piso. Como di? Peixe. Ainda debe haber aí, creo, se non me equivoco, se as cousas teñen que estar como están, Tan, tan. un peixe entrou aí no queixón da cómoda. Unha merluza. Si ou non? Concretamente Unha merluza entrou aí. Sí, señor. Quere a ver? Sí, por favor. Está, por non? favor. Sí. Está ou non está? Está aí, siga aí, bueno, siga aí, vale. siga aí. Unha merluza entrou aquí nadando a pobre e aquí quedou. Pero... Pero pódenme explicar que é isto? Que é isto? Meteros un peixe inteiro, non cortado en filetes. Coño, pero había moita cola na pescadería e fun á nevera, era o primeiro que había, as rabadillas esas. Bueno, é que veu con tanta forza a auga que xa fileteou a merluza, pobre, eh? Que morte máis triste levou, eh? Sí. Embalsamámola, claro, que embalsamámola para que este... Ai. Miren, eu non quero parecer desconfiada, vale? No. Eu non quero desconfiar de ustedes, Está a pero... punto que teña que apuntar. De verdade, a min pareceme moi raro todo este conto que me están dicindo ustedes de si merluza, que si a liña está torta. Céntrese no que... Recapitulemos. Sí. A ver, dixeron vostedes que a riada levoulles o ouro do garaxe. Que ouro? O ouro. Ai, o ouro, xa non me acordaba do ouro. O ouro, é verdade. Ai, que está tan reciente a cousa que, Sí, claro. levou todo. Oh, levou, había máis ouro nesta casa que nunha boda dos Gypsy Kings. Sí. Moito ouro. Pero, a ver, onde o tiñan? Onde tiñan o ouro? Onde o tiñan o ouro? Onde está? O ouro? Onde o tiñan? O ouro... Sabes tú? Ven, comigo. Tiñámolo ali. Sí. O ouro tiñámolo aquí tiñámolo metido. ali. Marchou, levou Sí, levou a toda. o ouro. Onde estaba o ouro? Estaba aquí, ó. Aquí estaba, mira. Estaba aquí. Tiñámolo aquí metido. Aquí jardado. Pero canto ouro tiñan aquí jardado? Tiñámolo aquí na caixa das galletas, verdad? Porque tampouco... Que nós tampouco queremos fardar, que somos moi llanos. Non andamos como cigala con el colgado polo cuello, sabes? No. Vamos. Tiñámolo aquí. Hai xente que ten as cousas de coser. Nós tiñamos aquí ouro. Tiñámolo aí. Tiñámolo aquí. Claro. O sea, vostedes estaban a dicir Canto ouro había? É difícil de calcular. Buah, é que quen É sabe que o ouro é moi pesado, Un así, nada máis que un cacho de ouro. Canto pode ser? Aquí, vos, non sei o que había, que tampouco andamos pesando todos os días. 100 kilos, habería. 100. Debería, Non había máis. Claro, pero estánme a dicir que a riada levou o ouro e deixou a caixa de galletas que pesa bastante menos. Pero son pesos distintos. Tu ouro botalo na auga e botas o aceite flota. E o ouro vai para baixo. Sí. Iso non ten nada que ver. Aparte non era ouro de 24 quilates, No, era ouro de 24 kilatitos. Quilatitos, era. Ajá. Era ouro de piscifactoría. Non era? Vamos a ver. Imos esperar a ver que di o perito, No, a ver. vale? Porque, bueno, vamos a pensar que o testimonio que están a contar é verdad, Sí. vale? A parte do ouro, Sí. levoulles algo máis? Ainda hai sitio para... No, Pregunto. No, hai que dicirlo porque isto... non levo. Estaba aquí sentado cando entrou a auga. Aquí mismo estaba sentado, aquí. Aquí estaba sentado, bum, e levou na auga. A ver que non lo paga agora. Que? Leo Messi. Leo Messi...
Estaba aquí sentado, e veo a riada e levouno. Estamos a falar de Leo Messi, o futbolista. Sí, foi. Pero que facía Leo Messi aquí? Veo que viñera arriba, ao veciño de arriba, porque deronlle 15 días de vida, entón viña Leo Messi a darlle un abrazo antes de morrer. E estaba baixando a escalera e dixo, Leo, queres un café? E dixo el, tómolle de boa gana, dixo el. Que ainda depois estuve aquí, que estou que E fritiño unha costilleta. Fritiño unha costilleta. Fritiño unha costilleta que... Como dixo que era vegano, dixo, pois... Sí. O tipo será millonario, pero como roía na costilleta, Sí. Arre, carallo. Sí. Claro. Vale. E levou unha riada tamén, entendo. Home, non vai levar a riada, levou 100 kilos de ouro, non vai levar a Messi, que pesa 50 kilos. Papón, sí, señor. Sí, levou unha corriente de todo. Canto é o valor de Messi no mercado ahora mesmo? Eu que sei, que... 100 millóns, 200, 300. Cara, iso é incalculable tamén. Dinos un millón por ele, listo. Nin pa ti, nin pa ti. Poñanos un millón e listo. Tomo nota, vale. Importante. Agora, se non lles importa, ensíneme a póliza. Podo ver a póliza do seguro? Onde está? Aquí? A póliza do seguro, ou un recibo, ou algo que teñan. É que nós non temos seguro. Como que non teñen seguro? Non. Nós queríamos primeiro cobrar e depositar facer o seguro. Claro. Pero, mira, Pero, ustedes vayan por aí, hombre. Son unha panda de sinvergüenzas. Hasta luego. No. Non sei que puido fallar, pero esas cousas... Home, non sabes o que pudo fallar. E que fallou? Hombre, por favor. Xa para empezar, a línea que pintastes aquí na parede torcida. Hombre, Lolo, por Dios. Empecé ben, pero fume cansando. Íbame cansando e iba para baixo. Claro, que é? Arre, caralho. Pois peor es ti. Que son eu de que? Hombre, mándoche, meto unha merluzaina, que tal, e trae, faltouche fritila a romana. Bueno, pois anda que ti co de Leo Messi... Válgame Dios. Que mira, bobo. Anda para allá, bobo. Messi xa apareceu, agora desaparece o ouro.